Todos os grupos da Corporación Pobrense quixeron sumarse ao acto de celebración do Día de Rosalía de Castro. A concelleira de Cultura tomou a palabra para significar a importancia da escritora como figura clave non só da literatura universal, senón tamén do galeguismo e o feminismo. Pero Rosalía é aínda máis, cando publica en 1880 Follas Novas. Xa non é só unha máis grande poeta galega, xa é unha poeta universal, que amosa as formas poéticas a nivel hispánico, que mega o papel subsidiario das mulleres, que racha as fronteiras de xéneros e que nos temas de migración, do amor ao país, une agora o feminismo, a defensa dos desfavorecidos, a ecoloxía e os grandes temas que preocupan a humanidade. O amor, a morte, o desacougo, o abandono, a saudade, a liberdade. Tras o discurso, a concelleira procedeu á lectura dun poema de Rosalía, acompañada de música e baile do grupo tradicional Arrancadeira. O acto rematou cunha ofrenda floral.